Es insostenible que haya determinados pacientes que se ponen agresivos, que se ponen irritables, que chillan, que a veces se escapan, que corren por los pasillos, que se meten en zonas de los niños. El servicio es muy pequeño y eso conduce a un problema de riesgo muy importante. Esta é a situación que se vive en moitas ocasións nas urxencias materno-infantís do Hospital Provincial de Pontevedra e que hoxe quixo denunciar o cadro de persoal cunha concentración convocada polos sindicatos. O servizo atende tamén as urxencias psiquiátricas e, aínda que insisten en que nunca se rexistrou ningún problema grave, creen que non é unha situación idónea. 19 años así, se le ha pedido a la dirección esta, a la anterior y a la anterior, y nunca han dado una solución. Siempre es que no tienen sitio, que no sé qué, que no sé cuánto. Bueno, nosotros no somos encargados de buscar la solución, tienen que ser ellos, que para eso son los que gestionen, y que nos den una solución. Pero este non foi o único motivo que levou os profesionais á rúa. Tamén denuncian un intento do Servizo de Xinecoloxía por mudar o protocolo de atención das urxencias xinecolóxicas e obstétricas. Queren que as mulleres sexan valoradas inicialmente polos médicos de urxencias. Na actualidade, as doentes reciben directamente a atención dos especialistas. Ni aquí en el provincial, cuando se atendían todas las urgencias de adultos hace 20 años, ni arriba en Montecelo se hacía de esta manera. Siempre eran los ginecólogos los que atendían en primera instancia este tipo de patología que consideramos especial y específica, y que no tiene ningún sentido que nos metan a dos médicos que no tenemos ni experiencia ginecológica, tenemos la formación básica que tiene cualquier médico de familia en ginecología, a valorar algo en un ambiente hospitalario, cuando resulta que están los ginecólogos de guardia. Ademais, os profesionais comparten outra reclamación que si se estende polos centros sanitarios galegos, a falta de persoal fixo que se substitúe con contratos eventuais que dificultan a organización dun servizo chave como é o de urxencias.